A Mancomunidade Barbanza-Arousa recuperará este ano o circuito de carreiras populares 4 carreiras unha meta, tras 2 anos sen celebrarse a consecuencia da pandemia. A entidade aposta por este tipo de iniciativas, que ademais de fomentar a práctica deportiva, axudan a dar tamén a coñecer os encantos desta comarca. A promoción do deporte de todos os concellos é un obxectivo, pero como sabes, pois tamén sirve como promoción turística para os nosos concellos. O comentaban as concelleiras e os concelleiros, son percorridos de beleza paisaxística importante que dan a coñecer os nosos concellos e que, polo tanto, pois favorecen o retorno e o boca a boca para que a xente se chegue a nosa comarca. Facer fincapé que nos anos previos á pandemia este era un evento que tiña moitísimo éxito e ademais pois nos están preguntando seguido por retomalo. Entonces, bueno, fainos moitísima ilusión poder presentalo. O circuito está composto por un total de 4 probas, unha en cada concello integrante da Mancomunidade. A primeira das citas será xa neste mes de agosto, o día 28 na Pobra do Caramiñal. Hai unha novedade que pensamos que a veciñanza lle vai a gustar, que se reduce o tempo da carreira en uns 45 minutos, porque tamén se cambiou o circuito, que vai pois por unha serie de rúas sempre sin perder de vista o mar e tratando de molestar o menos posible a veciñanza e as persoas que se achegan ao concello ese día. O resto das citas do circuito desenvolveránse ao longo do que resta de ano. A proba de Ribeira será o 24 de setembro, en Rianxo o 1 de novembro, para rematar en Boiro o día 4 de decembro. Está aberta a todas as categorías, dende os máis pequenos ata veteráns, incluindo ademais como a novidade a modalidade de zapatilla inclusiva para persoas con diversidade funcional. As inscricións xa están abertas, podéndose realizar a través da plataforma de M-Sports.